tras saír da reunión co presidente, o señor Besteiro manifestou a súa vontade de procurar un pacto neste sentido. Ben, días despois, condicionou dito pacto a que os seus socios de goberno na Diputación, o Bloque Nacionalista Galego e incluso o señor Beiras estuveran en el. Entendemos que Besteiro delegou o seu criterio en Beiras e no Bloque Nacionalista Galego e agora non se suma ao pacto porque non lle deixa Beiras e non lle deixa o Bloque Nacionalista Galego. Miren, cando un político concibe a política para vivila de perfil, non merece ser o líder da oposición, xa que, como tal, debe tomar posición e ter criterio nos problemas fundamentais de Galicia. E Besteiro demostrou que non ten criterio nos asuntos máis importantes para o noso país, non ten criterio e, ademais, consideramos que neste momento é rehén do resto de forzas políticas que están na oposición. É rehén de Beiras e do Bloque Nacionalista Galego. Pero cando a posición do Partido Socialista non, pero a dos cidadáns de Galicia é sí, nós temos moi claro ao lado de quen queremos estar. Queremos estar ao lado dos cidadáns de Galicia que votaron maioritariamente o programa electoral do Partido Popular. Concretaremos a nosa proposta definitiva nos próximos días, pero o que sí lles digo é que será un modelo que, de haberse implementado fai 2 décadas, non tería cambiado ningún só dos gobernos democráticos que tivo Galicia dende entón. Non tería cambiado nin siquiera os resultados das eleccións máis axustadas que tiveron lugar no ano 2005 coa vitoria de Touriño e dos nacionalistas e, por tanto, seguiríamos, houbera habido igualmente un goberno bipartito e tamén no ano 2009 cando o Partido Popular co presidente Feijóo ao frente ganou esas eleccións tamén dun xeito moi axustado por un só deputado. Por tanto, entendemos que non variaría, insisto, ningún dos resultados das eleccións tidas nas 2 últimas décadas. Nada, moi bons días a todos. Cuxo motivo é reaccionar á negativa de onte comunicada polo secretario xeral do Partido Socialista de Galicia a figuración dunha nova arquitectura. Esta convocatoria tradúcese esta reacción tradúcese na convocaremos o alcance da reforma que aprobaremos.